Ola rapaces e rapazas, hoxe queremos falarvos sobre algo que vai máis aló dos deportes convencionais, algo que desafía as vosas habilidades motrices a vez que traballa a cooperación e a igualdade entre todos vos. Vivimos nun mundo onde as posibilidades son infinitas e o deporte non ten por que estar limitado ao que xa coñecemos. Queremos invitarvos a sair da vosa zona de confort, a probar cousas novas e a descubrir deportes que quizais nunca pensaches que existirían. Hai moitas opcións incribles fora do común como, por exemplo, o ringol, o ultimate frisbee, a tripela, o kimball, o pinfubote ou o quidditch. Estes deportes non só son moi divertidos, senón que tamén axudan a desenvolver o traballo en equipo, a creatividade e a resolución de problemas. O máis emocionante aínda está por vir. Despois de probar varios deportes alternativos, usaredes a vosa imaginación para crear un novo, un deporte inventado por vos. Imaxinade as regras, o espazo onde se xoga, o material necesario, os equipos. Creade algo que sexa tan único, divertido e desafiante como calquera dos deportes xa coñecidos por todos. Máis tarde probaremos as propostas de todos os equipos e faremos un campeonato do deporte que máis nos guste. A divertirse!